Hostia, como se chama ese, tío? É del Nilsson. É del Nilsson. Declaracións para Telebaraz. Como me viche este? Declaracións, a ver. Nada de declaracións. Mucho tiempo de entrenamiento, ¿no? Sí, mucho tiempo de entrenamiento. 10 minutos. 10 minutos. Ahí está, atención, Garicola aquí pa... Sí. Que fai? Telebaraz, recén chegados de Lugo. Como é a situación? Ben, hai que fiar Villardas e a ver se melloramos a puntuación da anterior xornada. Aí, Madia xa poñendo as cousas, xa querendo saltar o liderato. Veñe dentro. Primeira está un paso. Miña. Se empataba con Reño. Eran os casos. Bien. Vale. Buenísima. Eles van a estar empatando toda a tarde, Qué mala suerte tengo, poca fortuna. Yo tengo una flor, la tengo que cuidar, y cuando sea grande me la voy a fumar. Yo tengo una flor, la tengo que cuidar. Bueno, vamos a entregar o premio do Alberto de Foz. Naturalmente tiña que ser unha caixa de chicharros lañaos. Unha vez máis a Liga Nacional de Villarda deu paso adiante, lañounos, están lañaos. Vai facer a entrega de premios Marcelo, representando a Bomba do Arco, que coordinou este Alberto con nosotros. E aparte queremos tamén participar no 20 aniversario da asociación, que é para nós un luxo estar aquí tamén participando, poñendo o noso chicharro lañado, André. Entrega de Garicola. Unhas palabras, Marcelo, ponte lá, hombre. unhas palabras. Boa tarde, hoxe estamos aquí en Foz no aberto do chicharro lañado, o campeón de hoxe que é Ginés. Estamos en Foz, un porto pesqueiro, donde os barcos aínda salen sin escolta ni mercenarios.